E se todo isto do confinamento fose unha gran conspiración? Se cadra, estánnos ocultando algo. Ollo, non digo que sexa algo negativo, non nos poñamos lo peor, se cadra, ocultannos algo, pero algo positivo. Quen se di a ti que mañán non sae Pedro Sánchez na súa comparecencia e di todo isto do confinamento é porque estamos preparando unha gran festa sorpresa, con churrascada e todo. Ou quen se di a ti que mañán non sae Feijóo e di todo isto do confinamento é porque imos eliminar todas as peaxes da AP9. Ou quen se di a ti que mañán non sae Donald Trump e di todo isto do confinamento é porque imos implantar unha renda básica universal para todas as persoas, con 2000 euros por cabeza como mínimo. Xa sei que non ten moita pinta de que vai a ser así. Máis ben, ten a pinta dunha conspiración paranoica. Sí, e máis, eu penso que as persoas, os seres humanos, somos o bicherío, somos a animalada dunha civilización superior. Sí, que nos pechou nas nosas casas, que nos encerrou nas nosas casas para cebarnos. Sí, para engordarnos, como quen lle dá pienso do engorde aos porcos ou ás jaliñas. E agora, cando xa estemos ben mantidos, chegará o día do xuízo final e convertirémonos na súa comida. Pero ollo, porque alguén desa civilización superior douse conta, percatouse de que estábamos engordando, de que estábamos collendo peso, pero que estábamos acumulando moita graxa. E dixo, non pode ser, hai que deixarlles que saian a facer deporte, para que activen a musculatura, para que collan fibra, claro. Sí, porque civilización superior, sí, raza superior, sí, pero parvos non son, justa e a freba, Pois eu non penso colaborar, eu non penso poñerlle as cousas fáciles, eu vou cebarme, vou engordar, pero non penso facer deporte, nunca, xamais, se me queren comer, que me coman con toda a miña grasiña,